O Centro Cultural Lustres Rivas de Ribeira acolle desde o venres a primeira exposición 2026. Trátase de Escolma dunha vida, unha mostra da artista Maite Bouzo que poderá visitarse ata o 28 de febreiro de maneira gratuita. A exposición reúne unha trintena de obras nas que se combinan cores, técnicas e formatos para amosar paisaxes, personaxes, bodegóns e retratos. Óleo, pastel, acuarela e dibuixo percorren a traxectoria desta creadora ourensá afincada en Corrubedo. Agradecer ao Concello de Ribeira o seu esforzo por promulgar a arte e a cultura, porque penso, a mi modesto entender, que é o que nos fai mellores persoas. No acto de inauguración estiveron presentes a alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, a concelleira de Cultura, Ana Barreiro, membros da Corporación Municipal, así como veciños e amigos da artista. Maite Bouzo agradeceu o apoio do Concello á Cultura e destacou o bo funcionamento da sala, ademais de doar unha das pezas da mostra para incrementar o patrimonio artístico municipal. Eu creo que esta é unha obra na que se poden ver diferentes estilos, unha obra pois con moitísima cor, con moitísima alegría, e bueno, Maite, que benvida, que desde logo que é unha honra para o Concello tamén que queiras pasar a formar parte do patrimonio cultural deste Concello deixándonos unha obra para disfrute de todos os ribeirenses. Pola súa banda, a alcaldesa puxo en valor a variedade e calidade das exposicións que acolle o Lustres Rivas e lembrou que Ribeira conta cunha ampla rede de espazos culturais a que se sumará proximamente un novo adicado do artista Manuel Ayaso. Eu creo que o Concello de Ribeira sempre foi un concello que apostou fortemente pola dinamización e pola posta en valor da cultura local, non só con esta sala, que desde logo é un bule non de exposicións, durante todo o ano esta é a primeira exposición que se inaugura no 2026, sino que tamén pois temos outros centros artísticos e referentes como é o Museo do Grabado de Artes, o Museo Etnográfico de Artes, temos en perspectiva non esa nova sala que, bueno, a un medio largo plazo para albergar a obra do artista Ayaso. Desde o Concello lembran tamén que ata o 15 de febreiro permanece aberto o prazo de inscripción para a terceira mostra de mulleres creadoras, que se celebrará nesta mesma sala a partir do mes de marzo.